Temos un libro de fotografías. De fotografía, pero unha fotografía moi especial. Mira, o libro titúlase Galicia, un lugar máxico para contemplar as estrelas. Ay, pues por cierto que sí. Pois sí. Os autores son Daniel Lamas e Daniel Lois e é unha recopilación de 100 fotografías do ceo nocturno e máis da Vía Láctea, pero nos ceos galegos, non? Me chama a atención porque hai algúns sitios que coñecemos e estas Nunca fotos miramos o ceo, eh? Parece si sí, a mentira. miramos algunha vez, pero Non, ora, sempre vamos mirando de frente ou mirando pos lados, pero nunca miramos para arriba e sobre todo no, pola noite. Di agora que que busco nas seguro que non me cidades vais a ir, pero non. Sitios que coñeces e que mellor si sí, miras un pouco, pero realmente non te paras Non, e nas míralas. cidades hai contaminación lumínica, Non, pero digo o incluso focal. indo, algún destos sitios, eu teño ido e teño ido de noite. E agora vexo a fotografía, isto é o de sempre, agora que estou buscando non aparece. Vexo a fotografía, por exemplo, e digo, pois non se parece moito ao que eu vexo ali de noite, porque mirámolo desde outro punto de vista. Os autores din, bueno, son especialistas en fotografía paisaxística, pero ademais nocturna. Entón, É o lago... este é a Lagoa A de Lagoa do Louro. Louro. A Lagoa de Louro. Pero é todo, non ves? Ver toda a Vía Láctea, a verdade que é impresionante. Espectacular, entón, espectacular. eles Lindo din de que ver. detrás destas fotografías hai sempre moitas horas de traballo, porque un 20% desas horas de traballo é a localización, un Visualización. 30% é o feito de sacar a foto, pero o resto 50 é a preparación para poder sacala, non? E sobre todo o sacar o que eles teñen pensado. Hai que plasmar un pouco a esperar a luz axeitada, esperar que o ceo estea máis ou menos cuberto, que a verdade que Esperar pareceme un que este traballo. que claro que non haxa nubes, Por eso que digo que o depende do ceo ten que que estar se... despexado, tamén supoño que debe ser nunha hora determinada Claro, por eso digo que inflúen moitas cousas. Entón tamén digo aquí como temos fama de que sempre chove, pois din que sempre chove, pero que normalmente despois dunha treboada forte o ceo queda limpo, queda limpo, entón, inda que sexa por unhas horas nada máis, enchese pero de estrelas. pódese aproveitar, non? Pois vamos a recomendar, sobre todo por unha cousa. É moi bonito, as imaxes son espectaculares, pero creo que o que pode axudar é a que unha vez que estemos neste sitio pola noite, miremos o ceo. É seguro que... E o miremos con outros Con ollos, outros porque xa che ollos, digo que eu vexo para descubrir fotografías que... o mesmo que descubriron Daniel Llamas e Daniel Lois, que nos presentan o ceo de Galicia con unha perspectiva moi fermosa e singular. Sí, Verdad, María? bonito. Pois xa saben. E quen o edita? A ver, é que Lúdica, unha... Lúdica Libros. Sí, un... Lúdica Libros, pois xa saben. Non perdan esta, podemos decir, guía tan fermosa.